Benvidos unha vez máis a Profe Miriam. Imos falar neste vídeo das letras galegas. Como todos os anos, as letras galegas celébranse o 17 de maio. Este ano dícase a Begoña Caamaño. Coñezámola un pouco máis. Begoña Caamaño Rascado nace o 14 de outubro de 1964 en Vigo e pasa a súa infancia no barrio do Calvario, sendo a segunda de 4 irmáns. Xa de adolescente trasládase a Coia, onde inicia o instituto, no Instituto Alexandre Bóveda. Alí inicia o seu interese na loita pola igualdade, o feminismo, o nacionalismo e as distintas situacións de opresión. Acabado o instituto, comeza os estudos de magisterio. Aínda que unha vez rematado, o destino a levará a dedicarse ao xornalismo, empezando a rematar a carreira a traballar de locutora de radio. Alí, Begoña fala sobre conflitos sociais e desigualdade e o seu traballo non pasa desapercibido. Así, traballa tanto en Radio Popular de Vigo, Radio Noroeste ou mesmo na Radio Galega. Tamén colabora en revistas como Festa da Palabra Silenciada, Deliberadamente ou Ar, que teñen un carácter feminista e antimilitarista. Tamén colabora en xornais de renome como A Nosa Terra, Novas de Galiza, Tempo ou a Axencia Galega de Noticias. E este continuo contacto co mundo da cultura leva a coñecer a interesantes mulleres que escriben, o cal a leva a plantexarse escribir ela tamén. E así nacen os seus 2 libros publicados, Circe ou O Pracer do Azul, onde se reinterpreta a Odisea de Homero, pero dando unha visión feminista, dándolle protagonismo ás mulleres. E Morgana en Esmelle. Esta obra reescribe a historia mitolóxica do rei Artur, cunha mirada feminista e contemporánea. Con este libro gaña numerosos premios, entre os que se atopan o Premio Nacional da Crítica ou o Premio Antón Losada Diéguez. Os numerosos premios e o recoñecemento que recibe levan a plantexarse seguir escribindo, con ideas como a reinterpretación das Mil e unha noites, pero cunha serezade máis protagonista. Pero Begoña Caamaño morre moi nova, e así, o 27 de outubro de 2014, con 50 anos, vaise deixando 2 novelas inconclusas, a xa mencionada de Serezade e unha sobre a vida da súa bisaboa. Así, o seu traballo, dende unha perspectiva feminista e como activista política, cunha labor e compromiso a favor da lingua galega, fai que a Real Academia Galega lle adique este ano o noso Día das Letras Galegas.